Ola, meus nenos, que tal? Tedes fame? Ai, sí, mamá. E tamén sede. Non vos esquece nada. Estades ben seguros? O que? Deixademe ver as mans. Foi pola bici, mamá. Tiven que colocarlle a cadea. Esqueceunos, mamá, tiñamos fame. Veña. Non sabe moi ben esta graxa de bicicleta. Eu tampouco quero máis. Cunha pouca paciencia seguro que encontramos células que infectar. Sí, sobre todo porque os nenos esquecen moi a miúdo lavar as mans. Correde, correde! Sacádeme daqui! Sacádeme daqui! De veras, o xabón é o inimigo dos microbios. Moi ben. A boca, aquí é onde comeza o traballo da digestión. Para empezar, grazas a estas ferramentas especializadas que son os dentes, os incisivos cortan, os caninos rachan, os molares trituran e a lingua amasa a comida. As glándulas salivares segregan zumes que axudarán a digerir os alimentos. Tamén son un desinfectante que combate as bacterias da boca. Verten máis dun litro de saliva cada día. Por que está un tan ben cando come? Porque está moi bo. E tamén é a lingua que percibe os 4 sabores esenciais: amargo, ácido, doce, salgado. É pouco, comproben a dose. Xa está. Aí. Aí, ven. Toma. Listo para a degustación. Aquí ten, xefe, listo para a degustación. Non ten sal dabondo, diría eu. Non ten sal dabondo, creo. Espere. Transmitir. Grazas. Axiña, non ten sal abondo, transmitan. A ver, vostede. Quen, eu? Sí, estou falando con vostede. Non ten sal abondo, non hai discusión. Transmita-o de seguida. Pero a quen? A onde? Como? Vostede está nunha célula nerviosa, así que transmítao por impulsos nerviosos ao cerebro. Por impulsos que? Nerviosos. Sí, impulsos nerviosos, ese son eu. O cerebro, coñezo ben. Adeus. Non ten sal. É certo, faltalle un pouco, tes razón. Xefe, listos para a degustación. Tome, xefe, listo para a degustación. Ten demasiado sal, moitísimo sal. Espere. Chegalle ben. Perdón, xefe. Como é que nos ocupamos só do sal e non dos outros sabores? Por qué? Iso é porque somos unha célula especializada e somos os grandes expertos no salgado. Para os outros sabores hai outros especialistas cualificados. Por exemplo, para o doce... Para o amargor... Para a acidez...
Vaya, Que, dormindo no posto de traballo? demasiado sal, transmita. Os que traballamos sempre somos os mesmos. Teño unha mensaxe salgada urxente. Pois eu teño unha mensaxe doce, é igual de importante. A miña mensaxe é amarga e fai falta que o saiban para que tomen medidas. A miña é ácida. A acidez é desagradable. É urxente. A ver, deixádeme pasar. Hai que buscar un xeito, estamos feitos para ir á mesma velocidade. Sí, así imos chegar todos xuntos. A ver, se somos os mensaxeiros dos 4 sabores principais, será para que se poidan combinar. Pois se teríamos que chegar xuntos non hai por que andar correndo ao tolo. É verdade. É certo. Ten razón. Que é o que pasa? Estamos comendo, mestre, é pementa. Ai, pementa, sí, pementa. Demasiada pementa. Transmitímolo, mestre. Antes de transmitir, necesito ter a asociación de sabores. Percibo o cheiro, pero... Onde está o sabor? Non é posible que ese bocadillo non teña sabor. Onde están os mensaxeiros do sabor? Demasiado salgado. Moi pouco doce. Un chisco demasiado amargo. Acidez media. Urxente transmisión para a integración. A ver, rapaciños, mirade de ser un pouco máis serios a próxima vez. O gusto non é un xogo, é un conxunto de sensacións. Un conxunto como unha orquestra. Fai falta coordinación, entendido? Está bo, A ver, que che parece? Puxache demasiado sal. Non, gordecho, mentres como non. Mamá di que é un mal costume comer demasiado salgado. Hai que beber máis leite, meus nenos, que fortalece os dentes. Ai, ches mamatitas, os dentes moi bonitos. Parece que teñen reflexos de marfil. Porque son de marfil. Como os dos elefantes. Sí, pero o noso marfil está recoberto de esmalte, o material máis duro do corpo. Esmalte. Esmalte como o das perlas. Iso é comida. Ai, de veras que mal. Eu co que soño é co azucre. Ai, si, azucre. Desde logo, A claro. nós tamén nos gusta o azucre, pillada. O azucre non hai nada mellor. De veras vos lo digo, amigos, iso é pan bendito. Sí, o azucre que nos dé el azucre todos os días. Demasiado azúcar, transmitan. Pero isto é azúcar, Veña, a ver se espertades. Xa encontrei con que alimentarnos. Veña! Hola! Aí tedes.
Once e 12. Ala, xa, bonda, xa nos podemos poñer a traballar. Aí hai un molar noviño de todo. Podemos comezar por aí. Que vos parece? Por fin. Subiremos por aí, por a cara este. Pero antes, distribución de azúcar. Xa está. ¡A la vide! Toma. ¡Arriba! Xa chegamos, amigos. Xa está. A colá. Imos comezar por a colá. E por que non por aquí? Ti es parvo. Aquí estamos moi descubertos. Queres que se nos boten enriba? A colá temos cavidades onde protexernos. Veña, acabou a discusión, andando. Pero antes a tomar azucre. ¡Alto! Imos traballar aquí, primeiros picóns. Que raro, levamos un monte de tempo picando e aínda nada, nin a mínima regaña. O esmalte é un material duro, tanto que é o material máis duro do corpo. E ademais tampouco se fai unha carie así porque así nunhas horas fai falta paciencia, traballo. Ala, veña, veña! Isto non é divertido, xefe, por que non facemos outra cousa? Es ben idiota. É o noso oficio, non sabemos facer outra cousa. Pero non vos desanimedes, despois de todo, sodes especialistas, non? Xa veredes que bonito vai ser cando a carie estea feita e estea moura, cocha. Poderemos instalarnos e multiplicarnos. E asegurovos que lle vai doer. Ai, sí, moito. Moitísimo. E cando cheguemos á raíz, infiltrarémonos no sangue. E despois infectaremos o organismo. Vaya festa! Pasamos logo a métodos máis fortes. Martelo percusor. É un profesional, coñezo o seu traballo. Velaí un veterano. Este xa é o seu terceiro dente. Fai caries fermosas e mesmo unha infección na raíz. Eu, cando colla a xubilación, voume instalar nunha carie ben moura e ben fonda. Está che duro de raio, É un dente novo e en bo estado, pero confiad en min, lograrémolo. Pedriño, Floriña, onde estades, nenos? Aquí, mamá. Veña, salta. Estou aquí, mamá. Veña, gordecho. A ver, nenos, xa fostes lavar os dentes? A ver, gordecho, salta un pouco, home. Non esqueceume, xa os lavarei á noite, mamá. Non, nenos, hai no que facer de seguida. É moi importante cepillar os dentes despois de comer cousas doces, senón pode aparecer a carie. Furados nos dentes, e iso doe. Sí, moito. Ala, andando.
Cuidado, un cepillo dos dentes. Ui, sálvese quen poida. Isto é terrible, horroroso. Pasta dentífrica, estamos perdidos. Pero farémola nosa carie, farémola. Gústalles demasiado o azucre e un día acabarán esquecéndose de lavar os dentes. Que dura é a vida dun estreptococo. Aínda así tivemos sorte. Como que tivemos sorte? Si, puidemos deixar aí a pel. Un cepillo dos dentes pode ser algo fatal. Quero azucre! Que pasa? Sí, sí, moi ben, azucre. Ai, non podo máis. Pensaba que daría feito, pero sen azucre non podo. Veña, temos unha oportunidade moi boa. Con isto podémonos multiplicar. Ala, a traballar! Ai, o dente! É como se me picase. Gordecho! Gordecho! Vaia, isto xa ten mellor pinta. Por aquí, por aquí! Avanzamos, a raíz xa non está lonxe, que traian unha tubaxe axiña. Veña. Presión. Xefe, as provisións baixan, iremos máis lentos. Que facemos? Que descansen todos, o abastecemento non tardará. Seguro que pensan que despois da merenda non paga a pena lavar os dentes. Iso sí que nos ven ben, ou non? Azúcar, que rico, gústame! Oh, que rico, de veras! Oh, dóeme moito!
Abre a boca, pequecha. Ah! É unha carie bastante fonda. Corre o risco de que se infecte a raíz. Xa a curamos agora. Pois non o entendo, cepillo os dentes a miúdo. É certo, todos os días, mesmo 2 veces algúns días. Pois con iso non basta. Deberías cepillar os dentes cada vez que comes cousas doces. É iso por qué? Porque na boca, nas enxivas, hai bacterias que só viven do azucre. E cando lle lo das, transfórmano en ácido que se pon a atacar os dentes, non sendo cando os atacas co teu cepillo e o teu dentífrico. Como me dói. Dóeche porque chegou aos nervios e estes transmitiron a mensaxe da dor. E se os microbios chegasen a penetrar aí na circulación do sangue, a infección poderíase propagar a outras partes do corpo. Menos mal que a policía do corpo está á espreita. E iso que é? É unha arteria pequena e dentro hai sangue. E que fai ese sangue? Trae oxígeno ao dente e despois circula polo corpo. Iso é interesante. Quizáis me deixe circular un pouco por aí, Sí, é interesante, pero están vixiadas. Hai que ter moito cuidado. Cobarde. Veña, andando. Mesturámonos con eles. Mesturámonos con eles. Imos ir con eles. Por aquí vai todo ben, hoxe está tranquilo. Iso parece, pero habería que revisar o ollo. A zona dos dentes é sensible, pode servir de porta de entrada. Aviso á policía de linfocitos. Aquí o tenente grande do posto 117. Hai un grupo de individuos sospeitosos. Solicito verificación. Chamada recibida, facemos recoñecemento. Teñen moitos trucos agochados. Estreptococos mutantes. Os microbios dos dentes, lanzamos. A orde. Moi ben, a anestesia xa está. Agora xa podemos limpar a carie. Quedoucho dente como novo, pero coidado, tenche que durar o resto da vida. Así que coidadiño co azúcar e coas bacterias que non teñen nada mellor que facer que abrir furados.